Por lo tanto, creo que o que temos que seguir apostando é seguir, como decían eles, facendo posible para que se estenda a outras cidades. Xa está en Santiago, leva funcionando, que vamos visitar hoxe foi o primeiro, xa está en Ourense e este ano a nosa intención é estendelo tamén á cidade de Vigo como terceira cidade na que habería un servicio de mediación e que seguro que seguiría o mesmo camiño que teñen seguido os dous que xa funcionan. Ao principio é unha demanda, bueno, pois saca un número importante, que xa se coñece como funcionan estes e que seguro que se irá aumentando pouco a pouco, irá aumentando, e o que hai que pensar, como decía Carlos Varela, en reforzar os servicios que xa funcionan, conseguir que se estendan ao resto das cidades en colaboración cos colexios de abogados, en colaboración cos xuíces e cos fiscais nas cidades de Galicia que ainda non funciona este servicio de mediación, porque ao final xa digo que o balance destes 2 anos de funcionamento, máis de 2 anos, o que nos permite decir é que é francamente positivo e que ten moitísimas máis ventaxas que os inconvenientes que pode ter calquer sistema que se instaura, que son de principio, pero enseguida, cando funciona ben e os profesionais que o desempeñan fan ben o seu traballo, a xente os coñece, os utiliza e se beneficia deles. Por lo tanto,